A ver como vos lo explico. Cando éramos adolescentes e non tiñamos cartos para fumar, sempre nos poñíamos ao lado de alguén que estaba rematando o seu pitillo e dicíamoslle: ai, me dejas la pava. Igual que agora, cando hai unha entrega de premios, sempre hai algún perdedor que di: ai, se non ven o premiado, pa min, o premio pa min. Pois isto mismo é o que está sucedendo cos concelleiros e concelleiras que se vacinan. E por qué? Porque as vacinas sobraban. E claro, se ainda por riba xale Fernando Simón a decir que si sobran as vacinas hai que aproveitalas, pois con máis razón. Eu propoño chamarlles a estes concelleiros e concelleiras iluminados e iluminadas, propoño chamarlle concelleiros Julio Salinas. Sí, porque sempre están no momento axeitado, no lugar preciso para marcarnos un gol. E vaya se o marcaron. De todas maneiras, concelleiros e concelleiras, se estades moi preocupados porque sobre e non se aproveite, podedes vir á miña casa, que sóbrame traballo. Teño un monte cun lote de toso por rozar e sóbrame. Tamén me sobran impostos, sí, sobranme impostos. Se hai algún voluntario que queira axudarme a pagalos, tamén yo agradezco. E sobranme dúas ostras, sobranme dúas ostras que se dan aquí moito na leira, xa sei, non son ostras, son vieiras, pero a metáfora entendes, non entendes, porque se non se entendes,